Esa idea de parar a túa vida, isto explicaba un día unha amiga miña, que ten tamén 40 e pico anos, non? E onde chega un punto que di, xa está, non quedo con tipos nese aspecto romántico, pero que non é romántico, pero tal, e non quedo porque o tempo que paso en relacións é tempo de espera. É o auténtico tempo de espera. É cando perdo de facer cousas. Falamos de, isto sería bonito, e facemos na cabeza 20 plans, materializamos 3, e todo o resto é un tempo de negociación, de espera, de... Iso é o que eu vexo que pasa. Eu non quero iso. A parella se non é para enriquecerte, encher a túa vida, compartir o que a ti che gusta, descubrir novas cousas que lle gustan á persoa, descubrir novas cousas entre as dúas persoas, non? E crear vida. Daquela, para que? Pois é ese vínculo utilitario. É o parche de cubrir as túas carencias. E eu fixen moito traballo interior. Non hai carencias tan grandes que precisen dunha persoa inteira para se cubrir. E ese que digo eu, pois deseñas a túa vida que funcione. E isto tamén te leva a poderte relacionar dunha forma san, onde ti pos todo aí. Pos os afectos, pos o compromiso, pos os coidados. E se a persoa marcha, ti quedas ti con todo o teu. E non quere dicir que non che doe. É máis, nun mundo onde a veces te das conta que eras un parche, que a persoa non fixo máis que usarte, a veces dunha forma realmente miserable, máis, dis ti, desde a miseria emocional, como te van usar máis que miserablemente? E é cruelísimo, porque é cruelísimo, pero ti, quedas ti co teu. E podes funcionar. E ao mesmo tempo eu penso, eu querería de parella alguén que é pleno, que funciona, e que precisamente me aporte. Que pasa cando ti és un parche na vida da outra persoa? Que na que tes un revés, e valo ter, porque todas as persoas o imos ter. E a persoa empeza a ver carencias e atribúechas a ti. Empeza a devaluarte a ti e ao vínculo. Pero é que son as carencias son súas. Que ti agora teñas un problema na vida non pode ser o fin dese vínculo e desa relación, e isto xa non vale para nada, porque que clase de relación tiñas se no momento que a vida che dá un golpe que cho vai dar, iso xa non pode funcionar. Logo, iso eras ti. Eras ti. A persoa é... Por un lado ti sintes, non? Jován, eu sentino así. Non valín pa nada, non importei, non... Sintes así. Pero a realidade é que a persoa non valía nada. Unha relación afectiva é un intercambio de afectos. É para cubrir algo que é humano, que son as túas necesidades afectivas. Logo a persoa non era quen. Na que algo se torciu, a persoa empezou a ver problemas na relación en ti. E non eran na relación nin en ti. Eran en sí. Que non é quen de soster.